Histórico que, bueno, está aí grabado con letras mayúsculas dentro da historia de Galicia. Contamos esta noite coa presenza dun dos especialistas de Historia Medieval da Universidade de Santiago de Compostela, Carlos Barros Guimeráns. Boas noites, benvido. Boas noites. Bueno, non sei por onde empezar, pero creo que o mellor que podemos facer é situarnos, porque aquí hai moita xente implicada, houbo moita xente implicada durante o que se coñece como as guerras ou revoltas irmandiñas. Os irmandiños, quen eran os irmandiños e como empezaron a producirse este tipo de revoltas con varios sectores da sociedade implicados? Bueno, os irmandiños eran os membros da Santa Irmandade do Reino de Galicia, non? O fenómeno das irmandades xa dende o século XIII pois aparece en Galicia, na coroa de Castela e Aragón, en momentos de turbulencia política, social. Ás veces a monarquía autorizaba a formación de irmandades, non? De hermandades. Que fin tiñan? Gardar a orden pública. E neste caso, a Irmandade de Castela e León existía 2 anos antes de que se formara de Galicia, porque, a pesar das demandas dos concellos, fundamentalmente, diante de Enrique IV, que era o rei de Castela nese momento, para estender o fenómeno hermandino, como se di en español, a Galicia, se resistían fundamentalmente os señores feudais. Finalmente conseguírono, formouse a principios de 1467 irmandades nas cidades, nas diócesis, en fin, nos concellos rurais, digamos, tamén, e inmediatamente, nun plazo moi breve de 1 ou 2 meses, se xenerou unha tensión social moi grande que levou a unha insurrección general contra as fortalezas dos señores en todo o reino de Galicia na primavera de 1467. Contra os señores feudais, pero señores feudais tamén había dentro da Igrexa. Como colocamos eses 3 elementos, cidades, campesiños, señores feudais, Igrexa? Mira, todos contra os señores das fortalezas. Todos contra os das fortalezas. Ese foi a característica esencial de confrontamento neses anos 1467-1469. A Igrexa tiña abadías, tiña catedrais, tiña igrexas, e, nalgúns casos, sobre todo, se pensamos no Arzobispado de Santiago, tiña un sistema civil de fortalezas. Pero, en xeral, as fortalezas pertenecían aos señores laicos. ¿No? Sí. As grandes familias que naquel momento tiñan, non solamente gracias ao sistema das fortalezas, o control político e social de Galicia, senón que tamén o propio control da Igrexa, porque no momento que se instala a revolta, tanto mosteiros como igrexas catedrais estaban baixo control dos señores laicos que levaban a maior parte das rentas. Por iso a Igrexa participou tamén por activa ou por pasiva, con algunha excepción notoria, na revolta irmandiña. Debemos falar dunha súa revolta irmandiña de 1466 ou podemos falar de dúas ou simplemente unha avanzadilla do que podía pasar 30 anos máis tarde? Na historiografía tradicional se fala de 2 revoltas irmandiñas, 1431 nas terras de Andrade, na zona de Roi Sordo contra os Andrade. Roi Sordo foi o dirixente máis importante, e segunda revolta irmandiña de 1467. Eu non lle chamaría guerras, porque se trata dun fenómeno moi distinto, pero a do ano 67, algúns autores, e eu creo que en parte teñen razón, lle chaman revolución, no sentido de que non foi unha revolta local, como era habitual na época medieval, en general, en toda Europa, contra un só señor, non? Contra un só señor, nunha zona determinada, senón que neste caso abrangueu o conxunto do reino de Galicia. E con un impulso popular, que é o elemento clave que explica a revolta, sobre todo na fase de derrocamento das fortalezas, hai que decir que prácticamente toda a sociedade galega participa
contra os señores, con un apoio político por parte da monarquía que foi moi importante, ao mellor non desde o punto de vista da mobilización, pero sí desde o punto de vista da súa legitimación e da legalidade do propio movimento, tema que foi motivo de controversia posteriormente. Enrique IV apoiou con dúbidas cando empezaron os derrocamentos, pero como non lle tocaron o del, non tocaron... Non lle tocaron o del, claro. lle tocaron o de algúns amigos del, pero ao final, por razóns políticas, apoiou o movimento porque as Irmandades de Galicia estaban de lado de Enrique IV na Guerra Civil que nese momento el tiña pola coroa de Castela con o príncipe Alfonso. Comentou Carlos Barros ao longo desta conversa que fóronse contra as fortalezas, destruíronse moitos castelos. Galicia estaba plagada de grandes castelos. Claro, porque Galicia vivira... Moitos deles non sabemos. Bueno, sabemos, quedan ruínas, e algúns casi nin ruínas, non? Exacto. Moito máis que 130, que 130, 150 son os que temos localizados. Por nomes, por lugares, etc. Pero eles o explicaban, os irmandiños e os seus descendentes explicaban mellor. Decían, derrocáronse todos menos o castelo de Pambre. Ás veces incluían algunha excepción máis. Por qué? Porque non quedou un en pé. E por eso tiña ese carácter radical que ademais non se concretou nas persoas, concretouse nas pedras por razóns de tipo estratégico tamén, porque eso en parte explica tamén que non houbera represión ao final da revolta. Consideraron que había que terminar coa base do poder feudal en Galicia, que eran as pedras das fortalezas, grandes, pequenas, torres, casas-torres de fidalgos, e aí non respetaron nin siquiera as dos propios cabaleiros e fidalgos que participaron na propia Irmandade. Non? Por eso que o impulso popular campesiño, pero tamén urbano, de esa ira contra as fortalezas tuvo ese carácter históricamente tan importante porque sepultou todo un réximen social. Aunque hubo un feudalismo moderno, xa tiña moi pouco que ver co que foi o feudalismo medieval. E por que a monarquía cambia de bando? Porque eso foi significativo na derrota dos irmandiños, non? Bueno, a derrota dos irmandiños... Empeza en Compostela, non? A derrota dos irmandiños produce en 1469, despois de 2 anos de poder irmandiño, de vivir sin señores, de vivir sin fortalezas, porque terminada a Guerra Civil en Castela, reagrúpanse ao redor de determinados líderes nobiliarios, Pedro Madruga en Portugal, o arzobispo Fonseca en Castela, o conde de Lemos na zona de León, reagrúpanse unhos exércitos que eles consiguen para penetrar en Galicia, pero a mí non me consta documentalmente que tiveran o apoio real nin no caso da monarquía castelán-leonesa, nin no caso na monarquía portuguesa. Pode que alguén interprete así, pero eso non está probado. Máis ben está probado todo o contrario, que Enrique IV en xullo de 1467 dá por vos ilegais, digamos, os derrocamentos das fortalezas porque eran niños de malfeitores. E iso era bon para a paz, a seguridade e a justicia no reino. E despois da revolta irmandiña, el sobrevive á revolta irmandiña 4 anos, morre en 1473, inda concede a feira á cidade de Betanzos polo papel rector e director, que ademais está documentado que xogou na revolta irmandiña, diríamos nós, pero na defensa da paz e da justicia no reino de Galicia na época irmandiña. Por lo tanto, Enrique IV, que foi un rei moi peculiar e moi distinto do que viu despois, sempre foi leal con esa Santa Hermandade do Reino de Galicia, que evidentemente foi máis alado que el podía pensar desde o punto de vista social, derrocando a fortaleza, pero que nunca deixou de ser leal a Enrique IV na guerra civil. O tempo pasa, eu seguiría falando dos irmandiños toda a noite, pero
Que papel xogan eses determinados personaxes? Mencionou a Pedro Madruga, falamos antes de Roi Sordo, na primeira das revoltas irmandiñas. Que papel xogaron estes personaxes que de algún xeito se mitificaron precisamente pola súa participación nestas revoltas, non? Nun bando ou noutro. Claro, nun bando ou noutro. Bueno, os que foron máis célebres foron os que eran fidalgos e nobres, tanto dun lado e de outro. Como de outro. E iso, en parte, é injusto. É injusto. Por parte dos adversarios, lóxicamente, os máis importantes foron os que logo foron capaz de derrotar en batallas campales, non así na toma das cidades. Finalmente hubo un pacto e non hubo represión, que son o Pedro Madruga, o Conde de Lemos, Pedro Álvarez Osorio, que son o Arcebispo Fonseca. Pero por o lado do Irmandiño é un pouco injusto, e eu procuro, na medida das miñas posibilidades, nese sentido, de recoñecer o papel que xogou na revolta irmandiña os que non eran nin Pedro Osorio, nin Diego de Lemos, nin Alonso de Lanzós. Primeiro, porque hai outros cabaleiros que foron capitáns, o seña, tiñan cargos militares nos exércitos irmandiños, como Lope Pérez Mariño de Lobeira, por exemplo, en Pontevedra, menos coñecidos. E logo o que hai é unha morea, unha manchea de mercaderes, notarios, artesáns, labradores, un deles, Bartolo de Freiría, na zona da Ulla, onde vive hoxe en día, que era capitán, cousa que é unha anomalía histórica, porque os que tiñan realmente mando en tropa, diríamos, eran todos cabaleiros e fidalgos. Fidalgos dai para arriba, non? Que desapareceron, e sobre todo en Santiago de Compostela, que tuvo importantes alcaldes que xogaron un papel no conxunto de Galicia, e iso é un pouco se explica porque como empezamos a coñecer a revolta irmandiña a través dun documento que é a relación de casas antiguas do Reino de Galicia de Vasco da Ponte de principio do século XVI, feito por un entusiasta da nobreza e sobre todo da casa de Soutomayor, como era Vasco da Ponte, coruñés, etc., e que solamente lle daba estatus de grandes dirigentes entre os seus adversarios aos que tiñan título nobiliario de algún xeito. Título nobiliario, sin decir mentiras, porque efectivamente estos tres que son os máis coñecidos xogaron ese papel, pero non eran os que mandaban, porque os que mandaban eran os alcaldes e os diputados, e aí sí que había poucos ou moi poucos fidalgos e cabaleiros. Estásme dicindo cousas tan interesantes, estáme dicindo, rematou o tempo. Bueno, algún día teremos que seguir falando dos irmantiños. De todos os xeitos, Carlos Barros, moitísimas grazas por ilustrarnos esta noite sobre o que foron esas revoltas. Nos, por se acaso, ímonos a chegar con Monsantis outra vez, que esta noite traballou moito para esta noite,